O BNG da Pobra fixo balance dos resultados destas pasadas eleccións. Para a formación non foron os agardados, máis ben frustrantes. Perderon un importante número de votos, o que os levou a perder tamén un edil dos 3 que tiñan no anterior mandato. Aínda así, o apoio dos nacionalistas antóllase necesario para os dous grupos con maiores posibilidades de formar goberno, Nós Pobre e Partido Popular. Despois dos contactos mantidos coas dúas formacións e atendendo a un acordo da propia Asemblea, a decisión dos nacionalistas foi a de non apoiar a investidura de ningún outro candidato que non fose o seu. A Nós Pobre é ben sabido, e ben deben saber eles, que os votos do BNG non lle son necesarios para acadar a alcaldía, posto que unha vez sabido que a mecánica electoral obliga a unha maioría absoluta que só se daría cas sumas de BNG máis Partido Popular, co cual o BNG non vai pactar en absoluto nada de iso. Polo tanto, a segunda opción, que é do partido máis votado, ten a Nós Pobre. Dende a propia formación apuntan a que un posible pacto co PP é inviable, atendendo ao programa das dúas formacións totalmente oposto, polo que só quedaría unha posibilidade. Aínda así, parece tamén improbable. Recibimos, en cambio, unha sorpresa porque nos trasladaron a posibilidad, nos fixeron a pregunta de pactos de goberno, de falar de coalicións de goberno. Curiosamente, solamente é un titular, posto que na proposta está totalmente baldeira. Sorpresa moi grande, porque ademais durante 4 anos, pois aquí o desleixo e o maltrato de Nós Pobre hacia as propostas do BNG foron claras, pero de calquera maneira levaremos a nosa asamblea esa proposta baleira e será a asamblea do BNG quen decida que é o que hai que facer. Haberá que agardar agora a asamblea desta vindeira fin de semana para saber cal será finalmente a súa decisión.